Anfitrión, o reitor da USC, Antonio López, recibiu o presidente Rueda no CICUS agradecendo o paso da investigación á Consellería de Educación. A investigación é tan importante como a docencia, dixo, e o financiamento estable tamén. O xefe do Goberno galego concorda niso. Para a semana aproban a renovación dos convenios cos centros singulares de investigación con vocación de ampliar a rede dos que hai en Galicia e dotalos de máis presuposto. As cousas importantes hai que facerlas canto antes e, por tanto, me alegro de que se un acordo importante a semana que ven e que toda esta rede que existe na Universidade de Santiago e en toda Galicia de centros de investigación excelentes, o que hai que facer é mantela e estendela. E iso pasa, en primeiro lugar, o teño clarísimo, polas persoas que aquí traballan. Alfonso Rueda fala de darlle estabilidade aos investigadores galegos que fan carreira aquí e aos que chegan de fora. Investir en investigación ten retornos para a sociedade máis axiña do que pode esperarse, asegura.